Bos días. Estamos en directo nos estudios da Radio Televisión de Porto Sás. Son as 8:30 da mañán e aínda haberá algún despistado que se está a preguntar que é todo isto. Pois ben, é unha fermosa historia que comezou nos lonxanos días da Guerra da Independencia, cando unha galerna arrastrou ata Porto Sás o barco duns corsarios ingleses que colaboraban na luita contra o invasor francés. E insisto, dirá alguén, pero que ten que ver todo isto co feito de que hoxe cada veciño de Porto Sás teña que cambiar a súa vida pola doutro? Pois moito, porque hoxe é o día da grande festa do Corsario. Segundo conta unha crónica antiga atopada nos arquivos de Porto Sás, véndose xa os corsarios nas mans dos homes de Napoleón e chegando estes avisados polos veciños de Cormelle, as xentes de Porto Sás tiveron a idea de facerse pasar polos corsarios, simulando que o barco era un mercante español, mentres os corsarios interpretaban o papel dos veciños. Fixérono tamén o fixeron que os franceses seguiron o seu camiño sen sospeitar nada. 300 anos despois, aínda o seguimos celebrando con este xogo no que cambiamos por un día o noso papel na vida. Desde as 9 da mañán ás 9 da noite. O papel de cada quen decidirá o sorteo que imos realizar en breves momentos. Irei sacando un a un os papéis e irémonos anotando no panel coa axuda da nosa incrible, da nosa inigualable azafata. Non tiña nin idea que vais montar un circo, meu. E temos circo en Porto Sás, mire ti que ben, con jojós e todo como é debido, Alá. E mira unha cousa lindiña. Non estaba millor o sorteo aquí no petróleo, sen tanta patenada, tanto circo, non, papi, así é máis limpo e non dá lugar a atrapalladas como desaparición de boletos e outras cousas, Couto? Sí, muller, sí. Se a primeira vez que terá sido fixo de min deixou a empresa números vermellos, que non faría agora que ten máis experiencia? Había que zafarse delo dereito. Todo ben? Sí. Ben, pois antes de comezar co sorteo, aínda nos queda un chisco de tempo para dar conta das críticas recibidas como cada ano por parte da nosa querida vila veciña de Cormelle. Ali insisten en negar a realidade histórica dos feitos. Seguen dicindo que esta festa só se lles puido ocorrer aos tolos de Porto Sás. Con perdón, tendes ben pouco mundo. Hai que andar por aí e descubriredes que hai festas ben curiosas, ben extrañas. Por exemplo, en Andalucía teñen o Cascamorras, unha festa na que empluman e embrean o pardo do lugar para despois correlo a palos. Ai, pobre criatura, que lle faría? Muller, é outro sentido do humor. Seguro que o parvo tamén o pasa ben, Que me dicides desa de tirar a cabra polo campanario, É das miñas preferidas. É moito mellor que a dos touros. Como? Si, Nos touros mata 6 bichos, non?
E nesta matas un e ainda por riba máis pequeno que unha cabra. E despois, como espectáculo é moito mellor, non? Porque tira a cabra polo campanario e morreu o conto. Vas tomar o vermú tranquilo, e non como nos toros que tens que estar aí toda a tarde pasando unha calor que nin diola. Home, así eu que sei. Dentro do teu alucine, pois algo de razón tes, pero ti tens que analizar, meu home, que aquí touros non hai. O campanario que temos é que nin diola de alta, é a única cabra que hai. Algo parecido a unha cabra, ti mesmo, non? Bos días. Home, Lisardo, chegas xusto a tempo. De que? De non barrer hoxe. E o mellor de... Ramonazo, de ser millonario por un día. Contelle, lindiña. Mira, está a punto de empezar o sorteo da Festa do Corsario, que é unha festa antiquísima de Porto Sás. Por un día, podes levar a vida de que che toque no sorteo. Ah. Eu entro no sorteo tamén? Sí. Si, home, si, ti estás nacionalizado xa. Aquí non se libra ninguén. Mira, o ano que cheguei eu, tocoulle facer de min a petróleo. Tardei 6 meses en lavar a miña imaxe, vixes? Ei, calade que xa empeza, Facías majas, ti. Facendo de aquel facías majas, que cando rematou o día parecía que pasaran 25 elefantes. 25. Que van dicir os nomes. Introduzo parte dos nomes dos participantes neste sombreiro. Remexemos e o sorteo comeza xa. Por favor, man inocente. Gracias. E o primeiro nome é Ramón Cojo. Hola! Que chiripón ten o verde, meu home, que chiripón ten o verde. Lisardo, tiveches moita sorte. Isto é chejar encha. Ti gastalle máis. Que? Para o Que? carro, Que? figura, que ainda non son as 9. Tempo temos da bondo de facelo indio. Festa do carallo. Seguimos. O segundo nome é Pitusa. Pitusa, que vai cambiar o sulfado por... Polo supermercado, por Loli. Está ben, non é mal cambio. Continuamos. Man inocente. O seguinte nome é Suso Lista. Paco Cuncas. Continuamos. A nosa man inocente, activa, traballadora. Moitas gracias. Rosa. Rosa, que vai cambiar a confraría por... Sabela. Continúa este grande sorteo da Festa do Corsario. O seguinte nome é... Vanessa. Laura. Vanessa, que cambia por Laura nesta Festa do Corsario. Continuamos. E o seguinte, Manolo. A quen lle corresponderá ser representante da Garda Civil? A Melgacho. Oh, miña nai. Melgacho a pistoletazos con todos nós, Xa veredes. Ai, non, Señor, non permitas que Pepe de Maruca poña as mans neste sagrado mostrador. Ala, home, veña. Já me podo despedir da caravana, a miña casa. Vas quedarse en casa e máis en cara, porque non é mesmo buscar unha bulla ca cara de animal, ca cara de besta brava que ten Pepe de Maruca, que non con esa cara de miña xoia que tes. Non te digo por mal, Pero ti que dis? Que dis ti? Eu podo facelo besta mellor que ninguén, entens? Mellor que a ti. Non me credes, ou a que? ver. Mira, que agora son Pepe da Maruca, cajo en diola. Viriato. Petróleo, que cambia a súa identidade por Viriato. Petróleo vai preparando o traxe das bodas. Continuamos. E agora, o seguinte nome é María. Belinda. María, que se vai introducir na identidade de Belinda. Estamos chegando ao remate deste sorteo. Tócalle o turno, era visto, a un servidor que teño que cambiar a miña identidade por... Fito. Por Fito. En fin, cousas desta festa. Espero que a todo mundo lle quedase clara a dinámica. Se a gente ten algunha dúbida, que pase por o Consello e consulte o panel. Sen máis dilación...
Moita sorte a todos, porque a festa do Corsario comeza... 1, 2, 3, 4, dalle, comeza... xa! A que espera, rapaz, deixa ese e vai pola cámara. Agora este é meu sitio. Pois sí, home, sí, falo ben. Pero primeiro terásme que ensinar como se manexa este trebello, non? As cousas aprendes andando, home, andando, veña a traballar. Comezou a festa dos corsarios, a festa na que cada quen será o espello do outro, a festa das sombras. Fito, non andes así ca cámara, home, que imos quedar sen equipo. Pero xa che dixen que tiñes que ensinarme como funciona isto. Ti saberás, ti é o profesional, eu agora non son Fita e non che podo axudar. Como dixía o gran poeta Omar Khayyam, o universo é un... Brais, cando diga eso, non me corto o curuto, Pero a ver se nos entendemos, home. Ou faz de Brais ou faz de Fito. Pero os dous ao tempo non pode ser. Está ben, home, está ben. O universo é un cristal de infinitas caras onde cada ser reflite a súa propia imaxe. Brais, perdoa que che diga, pero esta é unha carallada, Bueno, pois a ver que dis, amigo, que xa estamos no aire. Estamos aquí en directo dende a televisión de Porto Sás, e como dixía o gran amigo Omar... Lauriña, ainda que ti hoxe non sexas ti e eu non sexa eu, quéroche moito e douche un bicazo desde aquí. Isto é o furacán de Porto Sás. Ui, Fito... Bueno, Brais, que andemos sexa. Eu penso que ti máis eu hoxe non imos consiñar moito, non, ó? Como queiras, amigo Fito. Mira, Laura, ser alcaldesa non é ningunha broma, ok? Mira, eu collín esta perruca loura porque a mí gustaba máis María que non tiña pelo louro. E falando do tema, onte ocorreuseme unha idea boísima. Poñerlle uniforme a todos os que traballamos ali. É importante dar unha imaxe do Concello unida e competente. E que vos parece? Que idea tan boa, Vanessa. A mí pareceme unha idea horrible. Pois tes que apandar, porque as imitacións son sagradas. Oiches, María, ou Belinda, que mira, que onde poño os vasos, porque Petróleo está todo divertido xa facendo a min e pasa a doar completamente. Ponos onde queiras, meu amor. Mira que ben fai teu marido, non ves? Ramón, calquera cousa que necesites, Ramón, ti calquera cousa que necesitas, chámasme. Porque xa sabes que estou moi relacionado, non? Con todo o que é mafia, delincuencia, todo eso, chámame cando queiras. A ti que? Vas joter no café ou que? Ou testas consecuencias, cara de conantija. Este que lle pasa? Que tomou a peito de facer de bruto. Hai moita xente aquí na Costa da Morte que era mellor que non estivera neste local. Si, hai xente que vai ter que recoller os dentes cos dedos rotos. De Maruca. Fago un par de chamadas se non volves camiñar na túa vida. Mira, Petróleo, xa sei que cando tives un home con traxe que fala correctamente parece un marcha... Muchacho, descúlpame. Sí? Un momentico, Viriato. Non te metas cas imitacións dos demais. Aparte, Petróleo está o facendo moi ben. Ai, sí. Distín, non? Sí. A mijiña hai que amolarse, lindiña, que como dicía o Manolo do Pantalán, cando estábamos nas plataformas, hai que roelo. Cada un é bon ata que deixe de ser. Pero que merda é esta? Con caña de verdade, se non vai haber aquí un ballón de lospes que... Oi, van a ver hostias onde? Na Costa do Cristo. A calar a boquiña e a tomar o que se che pon. Caladiño diante de min. E ti que, Remonaso? Non dis nada, lojo, non morrichi xa, non hai obras aquí, oxo. Obras? O que non hai son obreiros, que levan 6 días para facer un banco. Que non hai ganas de traballar, que son uns lacasáns. Xa vos cheja, pisando o traballo dos demais. Se forades traballar, non jallás. Así vai o país. Así que... Don Couto esta praza construína vostede, non? Pois sí, Viriato, sí.
Impresionante, un pouco chea de merda, pero impresionante, que dúbida, que dúbida. Sentín dicir na vila que vostede, pois, vai a ter un whisky, scotch, escocés 20 anos, creo. Pois, se din iso, amigo Viriato, será que o teño. E se o teño non é para jardalo, así que corra o whisky. Para o carro, Lisardo, que eu non son así. Eu nunca diría eso. Home, nin eu barrería, sí? Non ves que acumular o lixo desta maneira é improcedente porque se ven o aire, raga. É o malo de jardar as cousas, é o malo de jardar as cousas, Lisardo. Chega unha jarrafa de vento e bebe o todo, é impresionante. E os habanos nin cheirados, Moi ben. Escoita unha cousa, Viriato. Dime, teño que facer don unha Couto. chamada porque teño que chamar a Pantera de Portosás. Seria Pantera, que boa, boxeadora, teño que facer unha chamada a Estambul. Pois veña, pois imos en máis dilaso. Como te ven? Desgraciados, ladróns, moinantes. E ti ollo con que fai o can, que isto non é unha cloaca. Como vexa un cajallón vas moir. Unha cousa é facer de barredor, e outra cousa é facer o par. Teralas o luns, aquí o luns, teralas. Mal momento, porque ando aí cun business de 5 millóns... Dólares? Dólares? Non, accións. Accións de petróleo, supoño, non? Non precisamente do ar. O bar de petróleo, ás veces penso nese home. Petróleo, ese obreiro, ese proletario, non cambiaría todo. A miña clase, as mulleres, os cartos, o sexo, incluso por ser como él, feliz, non? Que dúbida, que É que eu dúbida. precisamente penso moito no tipo este no barredor. A mona esa, sí, Lisardo. Parece que non, pero viven ben estes tipos, Sí, grandes tipos que nin diola, efectivísimamente. Grandes imbéciles. Quen me dera non levar esta vida de empresario con esas enchentas, con esos Sufrimento. con esos bebercios, non? Que teño acidez, non? Teño por aquí unhas pastillas para acidez que deben ser estas. Dame. E probablemente Carlos de Inglaterra poda voar polo firmamento de Portozás con esas orellas de Dumbo. Os corsarios non son máis mestura, máis como che diría eu, como a mermelada, non? Unha cousa máis mesturada, non? Que dúbida. Aquí hai un caso. Que familiaridades son esas? A min chámame como me tes que chamar, Perdoa, Sabela. Non, de Sabela nada. Señoría, a min de señoría. Moi ben, maxestade. Temos aquí un caso moi interesante. Unha muller denunciou o seu xefe por acoso sexual no traballo. Ese mesmo día, o xefe denunciouna a ela pola mesma razón. Que opina? Déixame ver. Home, interesante. Haberá que cursar unha orde de detención e facer un interrogatorio para ver quen dos dous mente. Aquí vais a empezar a facer xustiza. Queres? Señoría, pase que como bocadillo todos os días aquí, pero estáme poñendo todo perdido. E logo, para que se ten unha secretaria do xulgado? Para limpar non, Non teñas cara, que eu xa fajo bastante no súper. Oi, Pitusa. Tranquilidade, Lei e orde. Non nos quexas. Algo máis? Sí, temos aquí outro caso. Unha denuncia de Pepe da Maruca contra Carlos por usurpación ilegal de terras coa caravana. Sóache. Sí, oín falar. Home, estaría ben que este tal Carlos, pois, deixase de usurpar as terras dos outros e fose vivir en unha casa grande, sabes, así, cun baño e cunha bañeira desas de burbullas que... E se cadra nos co poder que temos, pois... Sí, eu creo que sí. É tamén para arreglar un asuntiño de cartos dunha herdanza que vai aquí... Home, Loli, tampouco é a cousa así, Eu aínda creo na xustiza. Xa sabes, Deus dalle paga que non ten dentes, só. Estou completamente aborrecido. Este traballo é unha para baixo, outra para arriba, un paseo. Non ten emoción, non ten matices. Vai deter alguén. Erache boa. Para iso preciso unha orde do xulgado. E que me dá a min. E quen me dá? Pitusa, a quen podemos deter? Pois, como non sexa a Pepe da Maruca,
O seu expediente por si só xa é todo un delito. Por non falar dos preitos que van poñer cada día. Ou sexa, Carlos, xa era hora de que a xustiza lle pida contas a ese Pepe da Maruca. Manolo, a por él. Vou como un foguete. A ver, Melgacho. Ti estás seguro de que estes boletíns non nos pasamos xa? A mí suame que sí, No mar todos os peixes parecen iguais. Pero ti, coa túa sabiduría, vasme decir se é o mesmo peixe ou non. A rodaballa rojalado non lle mire o ollo. Pero ti de que faz? De Melgacho ou de Parvo do Lujar? Desperdicio do pobre manxar pro rico. Ai, que desgracia. Foime tocar o único sitio onde se traballa de verdade. Prefería o papel de pitusa lá no súper. Polo menos falará con seres humanos normais. Para saber falar, hai que saber escuitar. Sí, Melgacho, sí. Ala, colla a Jameliña vai dar unha volta e déixame en paz. Ala. Mira, Sabeliña, Rosa nunca lle diría eso a Melgacho, oye que te respeto. Ai, que te respeto a quen non merece. E ti agora non o mereces, Manolo. E dime unha vez onde lle teño que dar para que aparezan esas follas que xa copiei. Peixe grande como peixe pequeno. Ai, que día nos agarda. Se polo menos pasara algo. Pican moscollóns. Veñen 3 días bons. Estásme buscando, Estásme buscando. Sácame este animal de diante ou non respondo a lindiña. Iso. Tía Joche está aí atrás da tua muller, cajón. Es un cajón. Ay, deixa o papi. Se quere marchar sen pagar que se vaya. Mellor non meterse en problemas. Ademais, ti es moi home. Se cadra te razón, ti, Marilindiña, como sempre. Conche cara de ti, Marilindiña. Conche cara de ti. Déixame, papi. Déixame, papi, iso que din todas. Pero en cuanto te descoides, tes postos uns cornos, Esta non vai ser a sesión. Como molestas, Pepe da Maruca? Mira, eso sí que non che consinto. É que fales así da miña muller non che consinto, oiches, ovella. Así que, Paco, que debes? Pónteme fora diante de min, Alto! Alto, Garda Civil! Cóllame sepadas, bola de unto, Xa virei por aquí para tomar declaracións. Agora vou botar yo ansol a este peixe. Que ansol? Se non podes cucú, Manolo! Cala ti, ser inferior. Papi! Cuidado. Xa sabía eu que era unha mestura moi explosiva. Pepe da Maruca e Carlos. Nah, este de golpear non ten moita arte. Doiche. Non moito. Pero, sabes, o que me está ajustando é... Está-me ajustando que me coides. Ai, papi, son a tua muller. Moito uniforme, pero es un merdas, Moita alegre, pero ninguén pode con Pepe da... Que pasa? Hai que ver... Canta merda se xuntan as rúas. Isto debe ser para ti, non Manolo. Por moito que o peixe vaya dun lado para outro, sempre acaba caendo nalgunha rede. Quedas detido por animal, Pepe da Maruca. Deixa que saia e te collas. Vouche deixar a cara como unha empanada, sorso, Arriba! Amado, ten conto de non mancarme, que che poño unha denuncia que te cagas. Pro xulgado. Gracias por me axudares, Elizardo. Para eso estamos, compañeiro. Camiñando. Somos oficiais de servicio público. Limpamos as rúas de lixo. Servicio público. Desgraciado, es un inútil. Que te daré a ti tamén, oíche? Vai ao carallo, Manolo. Vete. Oiches, lindiña, biches, Biches que valente teu home, Mire. Eu... Por defenderte a ti e máis o meu satélite fajo o que faja falta, me cajo, Sí, home. Precisamente estaba pensando no valente que fuches. Antes non permitirías que Pepe saíse coa súa. Pero que agora... Agora son un pai de familia, teño outras responsabilidades, entende? Eu falaba de onte. Ai, onte era onte, pero hoxe non vai ser o de onte, entendes? Son cousas distintas. Mira unha cousa que che teño que dicir eu a ti, como che gustaba máis, como onte ou como hoxe? Non o sei. Terei no que pensar. Anda, vai secando os pratos. Sí, eu secar seco, pero... Oiches, podesme pasar a baita e...
casar comigo. Mira, iso é imposible, sabes? E logo, por qué? Porque xa estamos casados. Ah, daquela imos pro dormitorio. Saca de aí e fai o favor de cinguirte o teu papel. Vale, vale. Xa. E que medida denuncia que ten por asalto a man armada, concretamente cunha enxada, na casa de Tarasido e provocando graves destrozos no mobiliario? Que paso a denuncia polo cu, iso que lle dixo, señoría. Sabela, co teu permiso non vou copiar isto. Non. Mellor será non manchar o papel coas groserías deste desvergonzado. E a tua nai que, Hoxe ás 2 en punto da mañán fui autor dunha agresión na persoa de petróleo. Sei que lle deixo a Viriato o ollo como a borra dunha lura. É certo que di Manol? Tan certo como que son Pepe da Maruca. Ti, mais eu xa falaremos, Pepe da Maruca, Xa falaremos. Pois ben, tendo en conta as probas do acusado, imos deixalo en liberdade baixo vigilancia. Manolo? Manolo? Eso sí, cada 2 horas terá que pasar polo xulgado para demostrar que as súas actividades son productivas e de interese social. Sí, por exemplo, traernos galletiñas do súper. Sí, café para as súas señorías. Café e o que faca falta. O que? E da merda, bruxas. Penso facer tal. A justiza en Porto Sás é un cachondeo, me cá. Alá o que? Se queres que volvo ao xulgado, vai ter que ser con pés por diante, Que pasa? Non son o único que ten pleitos pendentes nesta vila de merda ou que? Por que non ides deter a auténticos delincuentes, como o Carlos ese? Ben, e que lle pasa a ese Carlos? Que lle pasa? Niola, que ele máis a concubina esa que ten a terra ocupada coa caravana desde máis tempo que Cristo. Xa, pero ela, pobre, non ten culpa de nada. Bastante inocente é que sempre lle está. Hai que deixar a caravana, Carlos, hai que deixar a caravana, pero el arre que arre. Xa, pero ele é un miserable. Xa, cando era suís como odiaba, Xente aquí, que falando sempre se poden amañar as cousas. Que genial. Unhas gañas de espetarlle unha hóspede, facerlle fociños... Ois, tomadme en serio, Se non monto un Cristo que me despedir para por selles. Pitusa. Bueno, xa me hinchastes as pelotas, A veces vou arrepentir desta. Deixadme a min, cajo na autoridade. Ven para a copa e lagoco. Parece que falaba en serio. Que irá facer? Que vai facer, Dentro de 2 horas estará aquí con el jacho co café. Colle. Aí vai. Will come the sons of good. O inglés fundamental, aténdeme a mí, mira aquí pon. My tailor is rich, Que quere dicir? My tailor is rich quere dicir meu sastre é rico. Ti chegas a Inglaterra e o primeiro que lle dice o primeiro policía que vexes é My tailor is rich. E secuestras o fillo. E secuestralle a filla tamén, segurísimo. Hola! Non, deixa de estar os pés, home, deixade. Verde. Ei, acá andamos. Veño a valeirar a papeleira e ordenar un pouco todo isto. E ti que alisar, dijo Ramón. Que tal vai a empresa? Very good, fine, thanks. Sabe lo que che dijo? As decisións importantes hai que tomalas en solitario e non deixarse influenciar por outros. Hai que tomalas en English, language business. My tailor is rich. Pero que listiños sodes, Espero que ti tamén sexas responsable e non andes xogando cunha empresa que reportou moitos beneficios a Porto Sás. Mira, sabes unha cousa, Viriato? Dime, Ramón. Hai unha cousa que me pesa no corazón. É que estou arrepentido de ser un cabrón. De ser un cabrón cos meus empregados e vou celebrar unha mariscada para celebrar a paga extra. Para o carro, para o carro. 30 mariscadas. 30 mariscadas. Probastes isto, logo? Eso é unha medicina para acidez empresarial. Acidez empresarial. Porque somos de moito comer, de moito fumar, de moito beber. Xa, Prozac para acidez. De moito empresariado. Deixa que xa, deixa que xa. Oi, verde, que che quero, verde. Sodes todos uns inútiles. A vila entera está podre. Podedes sair de aí, o sea como ser.
Xo, é Pepe da Maruca. Meu Deus, pero a última vez que o dite me dixo que me ia matar. É a min. Tranquilo, imos a ir a ver o que quere. Ti colle algo para chegado o caso darlle. Chegado o caso ti non és Melgacho, és Manolo. Pero antes en uniforme son como peixes en espinhos. Carlos! Que susto nos deches! Pensamos que eras Pepe da Maruca. Vaya que o é, pero dalo pejo. Bórdalo, Que me chamaches? Pepe da Maruca. Non, antes disso. Que dixeches que parecía que? Carlos, pero fai un erro, Pepe? Un erro? Xa. E que teño que ver eu con ese becho no xento, Home, que hoxe tes un non sei que te asemellas un pouco. Pero, vaya, que agora se nos disculpas temos que seguir cos boletins de pago, Ai, que pinta tes! Que corriste, mandilón? Que pensas que pode vir de Pepe da Maruca cada día tan tranquilo? Cago en tiola. Agora ides a ver que sou eu. Ai, que tu... Agarre! Que? Estades todos secuestrados. A vida inteira vais a ver quen é Pepe. Pero que faz, home? Se queres sair daqui andando, xa podedes chamar a alguén que veña a negociar comigo. E que traia cámaras de televisión. Mais que dixen nas noticias que Pepe da Maruca está moi tolo que vai facer unha das súas. Isto é genial. E nos aquí de pos traballando en serio. Isto é o que hai que facer, home. E como te volvo a rir de min, non respondo, Isabela! Rosa! Iso, Rosa! E agora veña, chamaos ben! Que? Onde vas ti? Baito! Mais che vale. Que ata... Majo a non verlle a cara a Suíza cando saiba desta, Pero que me dis? Cunha grampadora? Pero é de verdade ou de mentira? Que pasou? Sí, creo cho ben. Del pode vir calquera cousa. E Melgacho non foi por aí? Non. Ti soa? Ai, tes vai. Pero que pasa? Pois que Pepe da Maruca, xa sabes quen, secuestrou a confraría e ten a Sabela de refén. Ainda non se sabe o que quere. Di que quer que vayan ás cámaras de televisión. As cámaras de televisión? Sí. Oes, Sabela, digo, Rosa, sí. Queremos falar co elemento. Deixame, mingo. Carlos, es Carlos, sí. Que pasa aquí? Non xa, claro que tes todo o dereito a montala así. Pero eu, como xuiza, vou obrar en consecuencia, que o saibas. Sí, que o saibas ben. Xa veremos. Este Carlos sempre cajando fora do país. Pero se isto é do máis emocionante, muller. Oes, sí, xa falaremos, Ala, adeus. Melgacho, hola, ¿dónde estás? Oye, vouche dar unha sorpresa, Vai correndo á confraría. Sí, só che podo dicir que é a bomba. Ale, síguete. Pero onde vas, O súper, a por café. Xa, a por café. Melgacho, estás aí? Sí, xa te lo que querías, Sí, Manolo, xe non te vas a aburrir, non? Hello? I call you from the Koto Incorporated. Pille cemento, we need cement. Cubos de cemento, Yeah, cube of pero cement. que aguante maremotos. Yeah, but for the tsunami. Pille tamén. We need two. Pille tamén unhas machadas, que temos que quitar we de need, punta as pirámides de Egipto. Oh, yeah. For the elixir for the pyramid. Pille. You have happy pills. Que te dixo? Oh, thank you, too. Oiches, lindiña, pedironme aí un sol e sombra, eu non sei que raio é. Que faz? Unha empanada, papi. Ai, unha empanada. Sí. Déixame a min amasar que eu de amasar sei un notazo, che. A masa? Case non, dalle ti. Eu axudo desde aquí, mellor. Sí. Sí.
Así, un poquinho máis de fariña, Axuda así. Mira, se vivísemos xuntos, facíache unha masa cada día. Me cajo hasta nas vidrieiras da catedral. Mira o que che digo. Eso sería demasiada empanada. Ademais, ti e eu xa vivimos xuntos, papi. Ai, xa. Xa vou! Oiches, como sigas dando volta a masa, vais a che marear. Non, porque a fariña e a auga aí non están ben mesturados. Eso non se sabe ata que non se mete no forno, che. Sí, e agora estánme poñendo nerviosa, chico. Non sei se leva lévedo ou non leva lévedo. Eso coñécese toda a vida pola cor da masa. A cor da masa, farsante. Están te chamando. Esqueces algo. Ai, sí, O sol e sombra e anís con coñac. Listi. Moitas gracias, Berjuaman. Ao parecer deulle algo raro e non quere deixar sair a Sabela ata que vean as cámaras de televisión. Ainda non sabemos que pensa facer. Pois se cadra algo máis gordo do que credes. Segundo un libro de patoloxía criminal que lin eu, o criminal perfecto é unha mestura entre Pepe da Maruca e Carlos. E agora Sabela que pensa facer? A que Sabela te refires? A que está no xulgado. Non sabes como se puxo. Di que vai tomar cartas no asunto e que a Pepe vai lle caer o pelo. Pero non é emocionante, Pitusa. O que? Se de verdade ti fuses eu, o súper xa estaría fechado. Pois moi mal feito, Loli. Toma exemplo e aprende o que hai que facer. Hola, tías. Quieto, parado, entra polo seu sitio, home. Pero, Loli, que teño moitas cousas que facer, Era o que faltaba. Oi, Fito, xa sabes o que te pasa. Fito, ti que estás facendo? Non podes coller cervexas. Pero por qué? Non che parece que és moi novo para andar bebendo? Non fodas, muller. Ademais, non son para mí, son para Brais. Ai, sí. Pois daquela que veña el buscalas. Colle un refresco e vas que chutas. Por enriba de ter que aturar a Fito como xefe, non podo disfrutar dun momento de felicidade. Acouja, home, que che vou alegrale o día. Sabes que Pepe da Maruca secuestrou a cofrería? Pero que dis? Pero o verdadeiro ou o falso Pepe da Maruca? Fui Carlos. Oxe, ninguén viu aínda o verdadeiro Pepe da Maruca. Está desaparecido. E onde andará metido este home? Vais a ver que é Pepe da Maruca, cago na demo. Eu só sei que Sabela está dentro con el. Ao parecer, non leva nin arma branca nin negra. Ameazou con facer un cortocircuito nos ordenadores cun cartón de viño. Case matou o pobre Manolo. O pobre tivo que fuxir dali a fume de carozo. Xa, cales son as súas condicións? Que é o que pide? Di que ata que vayan as cámaras da televisión vai estar calado como un peto. Ajá. Daste conta do grave que é esta situación, non? Gravísima. Ai, é que estou encantada. Este ano co papel que me tocou, mira. O ano pasado tiven que facer de Concha e estiven todo o día na casa de Tarasido cebando porcos. Xa. Ben, pero eso xa pasou. O que íamos. Entón, o primeiro é manter a calma e conformar un gabinete de crise. Eu vou chamar enseguida os da televisión para que vayan ali e alguén que fale co tolo. Non, os da televisión xa están avisados. E o negociador tamén xa está pedido. Neste momento vai para ali falar co psicópata. Espero que escollésedes ben quen vai falar co tolo, porque ten que ser alguén que sexa forte psicolóxicamente, que teña propiedade de falar e que sexa moi paciente. Sí, paciente sí que é. Ei, Manolo, vas á confraría. Vaya Cristo que hai ali montado, ten cuidado, é que é o normal que poden liscar dali. Achégate que teño un par de frases buísimas que saquei deste... Agora non, agora non. Mira, cando o mar está en calma, adoro escoitar as voz dos homes. Pero cando está bravo,
Císcase nas palabras dos mariñeiros. Garda, home, deixame facer o meu papel. Lémbrame, por exemplo, que máis vale maña ca forza. Escuita, cando a onda vai e ven arrastrada pola marea, non pode parar a recoller as areas que deixa. E así é a vida, con que adeus, sí? Sí, pero mira, teño un darea buísimo, que di algo así como... Mira, Manolín. A forza da auga desgasta a pedra pouco a pouco. Agora teño que ir negociar con secuestrador. Pero é que teño moi bons. É que cando non hai ningunha cousa que dicir, o mellor é calar a boquiña. Adeus, sí? Ai, que carallo. Se cadra non eran tan bons como pensaba estes. Saias de aí abaixo, miñoca! Non des un paso máis, que faz liño? Tranquiliño, son o negociador que pediches. Baixa a arma. Ti, pero esta festa é moito. Cada vez gustame máis Portosás. Podemos levar o barco ao porto se collemos o timón xuntos. Eu estou aquí para escoitarche. Que queres, Pepe? Garda! Señores e señoras, falalles Fito, o reportero máis paroleiro de Radio Televisión Portosás. Estamos sendo testemunhas do secuestro da confraría dos seus traballadores por parte dun psicópata moi perigoso. Non sabemos se hai feridos, incluso se hai mortos. Por certo, é certo que o señor Pepe da Maruca tentou abusar sexualmente de vostede? Ti drogas, tú que tes. Home, Pepe da Maruca pasouse un pouco, pero de aí abusar de min... Sí, Brais, sí. Sí, estou grabando, sí. Apáñame, sí. Pero non ves que estás estropeando a grabación toda? Estou facendo exactamente o que ti farías. Xúrocho, ta logo. Onde está agora mesmo o secuestrador? Está escribindo a nota coas condicións para Manolo, o negociador. E como se viven estes momentos tan intensos? Pois con tensión, sí, un pouco. Pero outra vez. Pero ti de que te vas, tío? Dedícate ao teu, para de amolar. Así non se pode traballar, Pois, como che dicindo, isto foi un inferno. Onde vas? Que a vítima do secuestro son eu. Home, eu non dixo que sí, nin que non. Agora non me cago en Dios, Parece ser que o psicópata perigoso está escribindo as condicións para entregarllas ao negociador. En todo caso, ainda non sabemos os contidos dese traballo. Nos seguiremos aquí. A ver se calamos un pouco, Oites? Que ben? Cousas máis raras se viron. O qué? Pero ti estás tolo, Pepe da Maruca. Eso é imposible, home. Imposible, me cago en... Tranquiliño, Imposible se recoñece na confraría. Todos que estades aquí dentro por no fagar o que dejo, Tranquiliño, que non hai nada imposible na vida. Dijo eu. Nada. Marche, Manolo. Ti, quero facer unhas declamacións. Acheca a cámara. Acheca a cámara. Pobo de Portosás. Que? Como que non estás seguro de que lle saíron as caras? Pero que carallo estás grabando, Fito? Non! Non, o que estás grabando pódese ver na propia cámara. Pero que cabeza de jarabanzo diminuído tes, Fito? En fin, que non se dan posto de acordo. Non imos telas imaxes ata as noticias de pola noite, así que vou ter que retransmitilo pola radio. Vasme a axudar a escribir o que vou dicir. Axúdoche o que queiras. Só tes que pedir por esa boquiña. Vanessa, o gabinete de crise vai se reunir. Acaba de chegar Manolo cas demandas de Pepe da Maruca. Gracias, María. Que pena. Agora aquí ia axudarche co teu discurso. Pero débome ao meu posto, porque son a presidenta do comité de crise. Antes, pola mañá, gustoume moito como falaches. Adeus, Vanessa. Isto é o furacán de Portosás.
Ben, xa estou aquí. O gabinete de crise vai dar comezo. Antes de nada, é recomendar prudencia a hora de tomar as decisións a todos os membros do comité. Amén. E algunha proposta? Moi ben, entón terei que falar eu, que para algo son a alcaldesa. Para empezar, propoño subirlle o soldo a todos os membros do comité. Todos estaremos de acordo en que esta é unha situación de moita tensión. Votos a favor? Señoría, está me avergonzando. Aprobado entón por unha ampla minoría. Eu cría que esta reunión era para ler as peticións de Pepe. Agora mesmo. Manolo, as demandas. Vela Iván, nena. Pero este home toleo. Pero, seguro que isto que pediu Pepe? Da súa propia man. Ben, todos estaremos de acordo en que iso non vai poder sair adiante. Así que é mellor ir pensando noutra cousa. Pero que disto? Que eu coñezo ben a Carlos, Coñezo ben a Carlos como colegas de leis. Se non facemos exactamente o que di, non hai nada que facer. Seguro que haberá que utilizar as forzas de asalto. Pero que forzas? O que hai que facer é mandar outra vez ali o negociador. Ti que dis, Manolo? Ois ti, funcionaria de pacotilla. Aquí as preguntas fago as seus. Hai mulleres de pouca fe. Algunhas veces as cousas son máis fáciles do que parecen. Vai, outro que toleo. Así, moi ben, tío. Es un fenómeno, neno. Hoxe en día todos os criminais pasan polas mans dos estilistas, así anda o mundo. Bueno, podemos comenzar, verdade? Ponte mirando para a cámara, ben centradiño, mirando para a cámara, e moi ben. Pero coa arma na man, Pepe, que senón non tes o aquel agresivo. Veño, ai, que pouco xeito ten este home, cara. Que aguantar, estou farto destas trapalladas. Que, a ver ti, que? Aí, ese é o ton, psicópata total. Imos comenzar. Que é o que pode inducir a un home a chegar a unha situación tan extrema? A un home non sei, a Pepe da Maruca sí. Levo anos soportando a ocupación dunhas terras miñas por parte dun energúmeno que antes dicía ser o defensor da xustiza. Supoño que falamos de Carlos, o antigo xuiz. Sí, Carlos, isto vai para ti. Douche permiso para facer un furado ben fondo nas miñas terras, porque como saia desta, vas precisalo para o teu descanso eterno. Pero son moi forte. Non pode intentar seguir un camiño máis civilizado. Falando entendes a xente. Para que imos falar se podemos amañalo a hostias. Ademais, a xente aquí non vale para nada. Son todos uns fillos de... Negociador. Creo que ven todo. A ver... Dúas pixas. Desto dorizantes en alcohol, unha botella de champaña con alcohol, espera. Amorodos e dúas copas. Xa. O importante onde está? Ven de camiño. Estás de broma, non, Melgacho? Falas en serio? Estás nos tomando pelo, non? Xente de pouca fe. Tantos anos e ainda non coñecedes a Melgacho. Que decisión. Petróleo, este café sabe a rayos. Non che gusta o café, lo? Non che gusta o café? Pois sabes o que che dixo? Non che gusta o café, lévalo para casa e filtralo cun calcetín. A ver se che gusta máis. Que queréis, animal? Que faste? Home. Petróleo Belinda, Petróleo Belinda, Petróleo Belinda, matrimonio, verde, ¿qué tal verde? Un auga en cunca. Auga. Sí, con factura, que son dietas, xa sabes. Sí, como os negocios vos van, como os cans en misa. Encargamos 6 toneladas de cemento. Es que ese cemento importante, para que esvare ben a vasoira, Lisaro? Felicidades, por min como si comprades un cento. Ainda queda moito día. Unha caneja. El ojo ese que ten de malo, Se queres auga, se queres viño, pero non me mareis máis a cabeciña. Tamos. Non, tranquilo, eu só quería saber se o fixeron. Xa sabes que hai xente que están como a tarteiras. Gracias, Paco. Ata outra.
Estades ben tolos, ó. Menos mal que se avisara pola mañán os proveedores, que non atenderan os pedidos. Si, Brais, estamos vivindo momentos moi difíciles aquí na confraría. O ambiente está doente. Andamos todos moi nerviosos agardando a que se produza un milagre. Moitas gracias por vir, Xana. É o menos que podía facer por ti, Melgacho. Xa sabes que me debo o meu público. Sexa cal sexa. E basta que ti mo pediras para que eu viñera aquí hoxe contigo. Eu aproveitei a ocasión porque o tempo pasa voando. Pareceu unha boa idea. É unha idea tan boa como calquer outra. O que pasa é que eu tamén tiña ganas de visitar Portozás e, sobre todo, de verte a ti, amigo. Por certo, onde está ese fan, ese admirador que hai aquí que decides que é un fan meu? A ver, onde está? Está aquí no despacho. ¿Aquí? Hola. ¿Qué tal? Prazer coñecela, señora Quiro. ¿Qué tal? ¡Atrás, todos, atrás! Deixadenos sós a Ana e máis a mí. A ver, vai sair isto na tele? Home, claro. Vale. Mirade, queremos dicir unha cousa. Sodes todos uns merdas. Cando me ergo pola mañá todos os días o primeiro que penso é mandar algún de vos ao hospital. Ai, por favor. E se hai algo que me compense nesta vida da vosa presencia, é a miña colección de cintas da Ana Quiro. E hai algo que quero dicirvos tamén. Hai un soño de cando eu era neno que quero cumplir. É cantar a dúo con Ana Quiro. Home, acabáramos, que susto me dou. Por favor, este tranquilo. Se o que quere cantar comigo, agora mismo imos a facer. Coñeces aquela canción que se chama Galicia, terra meiga? É a miña preferida. Pois imos a cantar. Sí. Teño que advertir unha cousa, Que pasa? Que a mí eso de cantar non me sabe moi ben. Non te preocupes, o que hai que facer ao cantar é poñer sentimento. Estás preparado? Si, eu poño que faga falta. ¿Empezamos? Veña. Veña. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Ven, queridinho, ven, que che quero dar todo o meu cariño. Ven, queridinho, ven, que che quero dar todo o meu amor. ¡Bravo! ¡Qué ben! Pero qué maravilla, que ben e cantas. Bueno, é fantástico. Cantas ben ti, muller. No, pero tú tamén. Fixéchelo de maravilla, pero, chico, non te emociones. Emocionado. Mira, que es brutiño, Pouco, Pouco, xa chega, que despois se me soba a cabeza. Sí, E ti tamén non che convén beber tanto. Para eso está, para que soba. Xa. Aí vai! Para que logo dixades que Pepe da Maruca é un animal, Veña, Ana, aí. Brindamos? Podes chamar Ana, non? Non me vas poder chamar Ana. E logo non vamos a beber hasta xuntos e todo. Claro. Veña, dalle. Sí. Veña, íbamos facer un brindis, pero aquí o brinde en Portosás faise dun xeito especial, Ah, sí? Conta, Sí, a ver. podes dicir, mira. É así. Please. Please. Plas. Plas. Por Portosás. Por Portosás. Ei, ti ainda me tes que explicar de onde sacache os contactos para traerla, Sabela, muller. Que? Como che diría eu? Conta. Este non é o momento de facer confidencias. Ai, confidencias. Estas cousas só pasan en Portosás. Tabuismo, Que? Outro brindis? Veña, vai. Please. Plas. Por Portosás. Home, hai que recoñecer que Carlos lle está dando un aire á festa dos corsarios. É que o meu colega, cando se pon, é que se pon. Ai, eu vou ir informar o bar, porque isto é un acontecemento de primeira. Ana Quiro en Portosás. Estou contigo. Isto teno que saber todo o mundo, incluídos os detalles. E falando de detalles, Manolo, ti como coñeciches a Ana Quiro? Como conseguiches que viñese? Pois chameina e veu. Non ten ciencia ninguna. Xa, home, pero os detalles, como fui, que lle dixeches, que hai entre ti e ela, porque ti estiveches na súa casa.
Así que non escatimes en detalles e dinos como estaba ela. Amañada ou con un estilo informal? Muller, aínda non nos dixo onde a topou. Fala en confianza, home. Mira, non vos compliqué de la vida. Eu fixen o que tiña que facer e morra o conto. E agora creo que temos un asunto pendente. Melgacho, non cambies de tema. O Manolo. Onde, como e cando? Pitusa. Estou de acordo en que este asunto merece toda a nosa atención. Pero Manolo ten razón. Hai outro máis importante aínda sen resolver. Que facemos con Carlos? Eu, como xuíza en funcións, véxome na obriga de tomar medidas drásticas. Como veslo, Pitusa? A cousa está clara. O que está claro? Hai que utilizar as forzas especiais. Hola. Hola. Sabedes lo que está pasando en la confraría, ¿no? Aquí non. Sabe o todo o mundo. Mira, este Celso, ¿qué le pasó? Que lle pasou? Pois que se pasou ca imitación. Elisardo leva como unha hora dando voltas a farola da praza. Xa sabes, o moble bar de Couto, a súa medicación... En fin. A ver, Viriato, que tal van esos negocios? Negocios. Este ten unha idea moi particular do que son os negocios. Sí, la verdad es que sí, papi, que a festa está rematando, ¿ok? Mira, está ya toda la bata, no me digas. Sí, pero igual, deixa ya que quede con ela de recordo. Ay, muchas gracias. Mira, papi, a ver si os reanimo. Ah, papi. A min tamén me gustaría quedar con un recordo da festa do Corsario. Pero que pasa, que non che chega cos que tes ou que? Home, sí, ben pensado. Un home non vive só de recordos. Ai, un home non vive só de recordos. E logo? Mira, esta canción es muy romántica. A mí recórdame a Petróleo ahí bailando, que siempre íbamos a bailar. También, porque Petróleo es muy romántico, o que es un misterio de Melgacho e Ana Quiro, porque ¿cómo trouxo a Ana Quiro aquí? O sea, Melgacho, aquí Ana Quiro... Pois sabrémolo mañán, porque Loli xa se encarga de decidirlo todo. Sí, xa che pasamos o relevo, que a festa se está rematando. Vale. Ok, hasta logo. Hasta logo. Chao. Hola. Vaya dos, Papi. Ay, papito, que pesas moito, papito. No. Forzas especiais en acción. Interesante o sistema ese. Morto o can acabou a rabia. Eu non o diría mellor. Ai, Melgachiño, hoxe aprendín moito de ti. Aprendín que as palabras que son moi importantes, que quere dicir que non é que sexan importantes, que as palabras que non son importantes. As palabras non son tan importantes. O importante é a vida. Estamos? É a saúde tamén. Dame a min que isto pode ser o inicio dunha boa amizade. Non me sexas peliculeiro. Era un falar, home. E agora, voume. Que hai unha dama que está a esperar por min. E o primeiro é o primeiro. Penso que non había que levar as cousas a estes extremos, Tomástelo un pouco en serio, demais. Oxe, non te aburrirías, Non, no. E vos que? Pasástelo ben? Ben é pouco, que non sei como tomaría o Pepe da Maruca. Ai, Pepe. Que? Que non me acordaba de Pepe, Viría por aquí. Home, eu aquí non vexo nada raro, pero vou ver. Non, aquí non hai ninguén. Carallo, que bonito. Pois parece que Pepe da Maruca deunos unha boa lesión, non? Mira. Desde logo, nunca acabas de coñecer a xente. Eso penso tamén que... Unha nota para Carlos.
Ves como non estou tan tolo, Pepe da Maruca. Quen ia dicir, non, que fixera algo tan xeitosiño, tan... A ver, proba. Riquísimo. Riquísimo. Carliños, agora dime a verdade, por que fixeches toda esta historia, montache todo isto? Pero a verdade, Mira, Rosa, a ver se te explico unha cousa. O cerebro humano ten basicamente dous mecanismos, como mínimo. Un deles é o mínimo.